tardes. Benvidos a esta xornada das letras galegas que organiza a Asociación de Estudios Históricos e Sociais SUME. Moitas gracias por asistir. Hoxe temos aquí con nós a Estefanía Lodeiro. Seguramente xa lichedes no programa de Man que Estefanía é abogada do Ilustre Colexio de Abogados de Santiago de Compostela, experta en Dereito de Familia e Sucesións pola Facultade de Dereito tamén de Santiago de Compostela e ten un máster en Malos Tratos e Violencia de Xénero da UNED. É colaboradora da Academia Galega de Seguridade Pública e do Sergas, onde imparte formación sobre protocolos de actuación en caso de violencia contra as mulleres. Actualmente traballa desenvolvendo a súa actividade profesional no Concello de Teo, no Centro de Información á Muller, e presta asesoramento xurídico en asuntos civís, penais e laborais e tamén fai asesoramento, obradoiros, charlas e cursos sobre diferentes campos xurídicos, que todo relacionado coa igualdade de oportunidades entre os homes e as mulleres. Acaba de ser gañadora por este traballo que hoxe vamos a coñecer aquí do premio Elisa Pérez Vera da UNED para estudios de xénero, e o traballo xa o vades agora a ver, é sobre a violencia de xénero no refraneiro galego, ou a visión que se ten das mulleres no refraneiro popular galego. Este traballo está publicado nunha revista que se chama ADRA, que é a revista de socios do Museo do Pobo Galego, do que ela é representante no seu padroado dos socios e das socias do museo. Nada máis, con vos, Estefanía Lodeiro. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a Anabel que me propusese para participar hoxe aquí con esta exposición. En segundo lugar, agradecer á Asociación UME de Estudos Históricos que confirmase a proposta de Anabel para estar hoxe aquí, e o Concello das Pontes. Bueno, espero non ser demasiado tediosa na exposición. Hai moitísimas, seleccionei refráns, pero non todos os que están no traballo. Como dixo Anabel, este traballo se pode ler na revista ADRA, pero non na revista ADRA podedes ver un artigo que fixen a partir do traballo de investigación sobre o refraneiro galego. Ben? Se alguén, como socia como socia do Museo Galego e como representante dos socios e socias do Museo Galego, trouxen uns boletíns de inscripción, porque as cousas como están mal necesitamos apoios. Aparte, unha das miñas labores é promocionar o museo. Ademais, é un foro idóneo para falar da cultura galega, e gracias a moitas persoas que están asociadas e que son patronos e patronas do Museo do Pobo, poden levar a cabo o meu traballo de investigación. E imos empezar... Estiven rindo un bo rato porque cando Anabel me chamou para que dixese o título da miña exposición, dixen Sete mulleres, sete pareceres. Tiña tal cacao mental cos refráns, porque hai moitísimos, que esquecinme totalmente. E o título é 4 mulleres, 400 pareceres. Ben? Sabedes aí a foto, moi significativa. Neste novo goberno a paridade parece ser que non é tal. Se me escoita, sí? Ben. E imos empezar imaginando a 4 persoas. Quero que imaginedes unha persoa conducindo un camión, unha persoa xulgando a alguén que cometeu un delito, unha persoa cambiando pañais e unha persoa planchando. Tedes esas imaxes na cabeza? Sí? A ver, quen de vos pode decirme algún nome de persoas que compoñen a selección española de baloncesto? A ver, o señor concelleiro.
algunha persoa que compoña a selección española de baloncesto. A maioría son homes. 100%. Un nome. Vale Un nome. Unha persoa, o nome dunha persoa, Gasol. Alguén máis pode decirme outro nome dunha persoa que compoña a selección española de baloncesto? Non. Aquí somos máis de fútbol. Non. E a de fútbol? Casillas. Que timidez. A ver, Casillas, ben, máis. Máis nomes del Bosque, o seleccionador. Máis. Pilar, presidente. Xavi. Máis. Iniesta. Máis. Sí, hombre, que está... Ai, ai, ai. A ver. Imaginamos isto antes, non? Imaginamos isto, sí? Ben. E agora nomeamos. Ben? A ver que pasa. Quen imaginou a unha muller conducindo un camión? Alguén? Sí? Sí, pero é por fastidiar. Quen imaginou a alguén xulgando unha persoa que cometeu un delito a unha muller de Suiza? Quen? 3. Quen imaginou a un home cambiando pañais? Sí? E quen imaginou a un home planchando? Sí? A primeira imaxe que vos veu a cabeza pensando nunha persoa que plancha era un home? A primeira persoa que vos veu a cabeza dunha persoa que conduce un camión era unha muller? Sí, porque chamou moita atención hai moitos anos. Sí? Era a única que metía aí en toxeiro o camión no almacén, era unha muller. Pero non é a opinión maioritaria, verdade? No, claro que non. Hai moitos anos en Madrid viña unha muller nun camión bastante grande además. Esta era a única que metía o cabo trailer aí a marcha atrás. Pero a primeira idea que nos ven á cabeza cal é? Homes. E a primeira idea que nos ven á cabeza de alguén xulgando é un home, suiz. A maioría son mulleres, que os saibades. A maioría de suizas hoxe en día son mulleres. Persoas que compoñen a selección española de baloncesto. Dicen persoas, non dicen selección femenina nin selección masculina. Persoas. Aí tedes a selección feminina de baloncesto e aí tedes a selección de fútbol feminina. Ben? E, por certo, na selección feminina de baloncesto e o de fútbol hai unha galega que se chama Verónica Boquete. Ben? Esta forma de apreciar a realidade chamase socialización diferenciada, a forma en como nos educan. Nacemos homes, nacemos mulleres, pero nos educan en función do noso sexo de diferentes maneiras. Este proceso socializador é discriminado respecto dun sexo e do outro. Se lle dá máis valor ao masculino, o que se considera masculino, que o que se considera feminino. A ver, temos dous espazos, isto se chama división sexual do traballo. Temos, por un lado, os homes, por outro lado, as mulleres. Os homes ocupan, se encargan do traballo productivo e as mulleres do traballo reproductivo. Traballo reproductivo das mulleres, coidado do fogar, tarefas domésticas, coidado dos fillos, son as que se encargan de dar o benestar. Maioritariamente, agora vou explicando, isto foi ao longo dos séculos, maioritariamente. Teñen unhas características, ternura, pasividade, obediencia, sumisión, medo, inestabilidade emocional, dependencia, debilidade, aptitude para as letras. Ben, os homes, por outro lado, que fan o traballo productivo, están vinculados, se di sempre deles que teñen dotes de mando, valentía, autoridade, son competitivos, agresivos,
e teñen aptitude para as ciencias. Temos o bloque homes, o bloque mulleres, traballo produtivo, traballo reprodutivo. O traballo produtivo se chama emprego, porque é remunerado, se paga, reciben un salario a cambio. O traballo reprodutivo non se paga. Cantas mulleres que hai aquí cobran por facer as tarefas na casa? Por coidar os fillos, por levar os fillos ao médico. Digo fillos e fillas, van as dúas incluídas, porque despois veremos a linguaxe. Ben? Onde se realiza o traballo reprodutivo? No espazo privado, na casa, mayoritariamente. Onde se realiza o traballo produtivo? No espacio público, onde está onde se toman as decisións, onde se editan as leis. Non sei se queda claro. Queda claro? Sí? Isto é moi divertido. Cando alguén se comporta así, de forma activa, se é nena, se di que é nerviosa. E se é neno, se di que é inquieto. Se é insistente, se é nena, se di que é terca. E se é neno, se di que é tenaz. Se é sensible, se é nena, se di que é delicada. E se é neno, se di que é afeminado. Podedes ir lendo, porque é moi curioso. Se vedes aquí, por exemplo, cando decimos de alguén que é obediente, se é unha nena é dócil. E se un neno é débil. Que pasa aquí? Pasa que normalmente, cando nos apartamos do que se establece dos comportamentos previamente establecidos para homes e para mulleres, se eu sendo muller son forte, sarmei. E se sendo home son débil, tamén armei. Porque se espera de nós unas determinadas actitudes, uns determinados comportamentos. Que as entes influen, intervienen nesa socialización, nese proceso. Pois intervén a familia, desde que nacemos, incluso desde antes de nacer. Cando imos ter un neno ou unha nena, a primeira pregunta que nos fan se nos ven barriga é que vai ser? Eso é o primeiro. O segundo é a elección do carriño, se é rosa, se é azul, a elección da roupa, se vai levar pendentes ou non. Non nos plantexamos se é un neno que leve pendentes. Despois, cando son adolescentes, parecen ferreterías andantes, porque levan piercings por todos lados. Pero cando nacen, non. Unha vez que nacen, cos contos, que despois, ao final de todo, deso falamos outra vez. Contos, os xogos, a cantas nenas se lle regala a equipaxe do Real Madrid, do Barcelona, do Celta, do Deportivo nacer? A poucas. A cantos nenos se lle regala bonecas? A poucos. Centros educativos. Por exemplo, forma de organización do centro. Quen forma parte da xunta directiva do centro? Director, directora. Quen preside ou dirixe os departamentos de historia, o departamento de tecnoloxía. Como se ocupan os espacios no recreo, nos centros escolares. Normalmente vemos a moitísimos nenos xogando fútbol e as nenas apartadas nunha esquina. Amizades é outra forma de socializar. Sobre todo, isto se ve na adolescencia. Se vos fixades na roupa que levan hoxendía os nenos e as nenas, van vestidas do mesmo xeito. E quen se aparte un pouco, xa transgrede esas normas. Se comportan como ovellas. Os medios de comunicación, publicidade, prensa, radio, programas de televisión, películas, música. Hai letras de cancións terroríficas, pero terroríficas. E as cantamos e non nos paramos a pensar o que estamos cantando. E a linguaxe. Como nomeamos as cousas.
A linguaxe é o produto cultural a través do que situamos, nomeamos, definimos, damos forma ou valor ou quitamos esa forma ou valor das cousas. Mostra as formas de organización social, valores e normas que resen entre os mesmos do grupo e que conforman a tradición cultural. Unha das manifestacións da linguaxe é o refraneiro. Son frases curtas, fáciles de memorizar, que nos establecen normas de conducta. Temos que pensar que os primeiros refráns galegos na escrita datan do século finais do século XII. Obviamente, no século XII, no XIII, no XIV non había prensa, non había... Era forma de comunicarse, de establecer as normas de conducta e de pasalas de xeración en xeración. Ben, imos ver agora que nos di o refraneiro galego sobre as mulleres. O refraneiro establece como deben ser as mulleres, establece como non deben ser, establece que hai que facer uns mecanismos para conseguir que as mulleres non se separen de ese deber ser que lles está imposto. Empezamos. Hai multitude de refráns que falan, que establecen as mulleres como faladoras, larapeteiras, lareteiras, paroleiras, lingoreteiras, lerchas. Saco todos estes sinónimos. Xa temos claro que as mulleres falamos moito. Muller lareteira para quen barata queira, o fume a goteira a muller paroleira bota home da casa queira ou non queira. Vale máis unha muller guisando que 100 latricando. Aí nos di onde debe estar a muller. Ben, na cociña. Outros refráns asocian a muller faladora con animais, remarcando o que se considera nela un vicio. Ben, o can que mesear a muller que falar nunca lle has faltar, a muller a troita préndese pola boca. Critícase as ventaneiras por seren faladoras e estaren ociosas. As mulleres ventaneiras son as mulleres que están na ventana, mirando, sen facer outra cousa. Que outra cousa deberían estar facendo? Ocuparse das tarefas domésticas. As mulleres son indiscretas, segundo o refraneiro. Segredo de muller non pode ser, a lingua da muller di todo o que quer e o que non quer, negocio en que perigas nin a túa muller yo digas. Non son de fiar, falan tanto que a ver quen lles confía un segredo. Da muller e do mar non hai que fiar, non te fíes de mulleres nin emprestes a parentes, o que collan guía polo rabo e a muller pola palabra faga de conta que non colleu nada. Son menos inteligentes que os homes. A muller é a mitade do home, a cabeza da muller é o home pensa e a muller dá que pensar. Por iso hai que fuxir das mulleres instruídas. A muller que máis sabe, máis precisa que agarden, mula que faín e muller que charla latín non se fixeron para min. As mulleres sabidas, as mulleres, creo que se lle chamaba latinas, pode ser. Quen sabía latín se supoñía que coñecía, era a forma de acceder ás artes e ás ciencias. Non interesa que as mulleres sexan instruídas, non interesa para nada, porque así siguen subordinadas, non vai a ser que se rebelen e non sigan baixo a potestade do home. Son volubles. Esta é unha característica feminina que se repite en todos os estereotipos. A muller o vento cambia nun momento, a muller é antolladiza e a cabra é espantadiza, outra vez a comparación con animais. 4 mulleres, 400 pareceres, aí está o título. E por ser volubles, son imprevisibles. Nunca lle faltan que entender o que ten carro e muller. A muller e o melón son malos de coñecer. Tamén se soe, hai bastantes refráns que adoitan asociar as mulleres con froitas. Sogra, cuñada e muller son malas de coñecer. Son aproveitadas. A muller e máis o can non ladran cando lles dan. Este refrán ten un dobre sentido. Por un lado,
A muller e o can non ladran cando lles dan algo que lles interesa, ou a muller e máis o can non ladran cando lles zurran. Se queres muller que te queira frosa carteira, interés. A muller sempre algo a querer. Manipuladoras de pobres homes insenuos. O que non alcanzan barbas consiguen o faldras. Con mulleres entrarás cando quiseres e sairás cando poideres. Está moi bo. Hai 3 clases de matrimonio. Varón, varela e varicunda. Varón, manda ela e ela non. Varela, el non manda e manda ela. Varicunda, manda ela e el nunca. Este é o que máis abunda. Son unha mala influencia. O máis sesudo varón a muller bota o fondón. Mulleres e viño sacan o home do bo camiño. Mulleres e malas noites matan os homes. Pero son propiedade do home, igual que os animais. A muller e a besta ninguén se empresta, e a muller e o souto abóndalles con un dono. É perigosa, son as culpables de todos os mais dos homes. Pola muller entrou o mal no mundo, coa muller e o diñeiro non te mofes compañeiro, e o mar e a muller de lonxe se han de ver. Por ser perigosas son identificadas co mesmo demo. O demo e a muller nunca lles falta que facer. 3 fillas e unha nai, 4 diaños para un pai. A muller bailar e o burro hornear, o diaño debeullo ensinar. Son moitos os refráns que falan de que o fin último de calquera muller é casarse e vivir como mantidas. O que víamos antes do traballo productivo e o traballo reproductivo. O menor erro que pode facer é casar a muller. Casar calquera se casa, calquer burro é casado. Manter muller e fillos a porca retorzo o rabo. E quen ten muller ten que manter. Se cumpre ben o seu papel de esposa, recibe un trato máis favorable. Quen boa muller ten, seguro vai e seguro ben. Casa sen muller nunca rica pode ser. E na casa sen muller, que goberno pode haber? As nais son as mellores tratadas no refraneiro, pero sempre que para. E parir significa que xeste, que conciba, que xeste, que para. Porque a muller que cría do seu seo é máis nai que a que dá o fillo a peito alleo. As madrastras, de conto, fatal. Unha porque son a perdición porque non teñen fillos, normalmente crían os fillos doutra, que morreu. E porque seduciron o pai. A madrastra nin de cera nin de boa pasta, a madrastra o nome lle basta, e a madrastra aínda de sucre amarga. Nais e sogras. Aquí tamén hai bastantes refráns. Amor de sogra, cariños do demo, nai e filla caben nunha camisa, nora e sogra non caben na tea toda, e folla de millo para dormir e boa, frouma de piñeiro desa para túa sogra. Aquí temos, isto, creo que aquí, nora sogras. Barre a nora o que ve a sogra, a nora rogada e ben recibida na casa, acórdate nora de que será sogra. Isto parte, a rivalidade entre a relación entre noras e sogras, parte do sistema da mellora patrilineal que temos en Galicia, que normalmente se lle deixaba a mellora, o fillo maior e a esposa do fillo maior iba para a casa da sogra e vivía ali. Ben? Pero non tiña ningún, o único que tiña eran obrigas, dereitos ningún, porque era a sogra quen levaba todas as tarefas domésticas, quen se encargaba da economía doméstica e da xestión da casa. A nora pouco decía. E cando lle deixaban decir algo, cando se facía algo mal, a culpa era da de fora. Ben? Se sabía adaptarse, levarse ben ca sogra, estupendo. Aínda así, malo. E despois, tan limpa a miña nora que hasta os allos lava, en canto foi nora nunca tivo boa sogra, en canto foi sogra nunca tivo boa nora. As fillas como obxecto de inversión. A filla dala quen a pida, o fillo a se mirar a quen se dá. Hai diferencias entre o trato que o refraneiro dá aos fillos e ás fillas. Co bo veciño casarás a túa filla e venderás o teu viño. E de vos e millores veñanlle a filla rondadores. Pero se non serven para casar, cousa mala. A filla mala diñeiro se casala. Cando a túa filla lle viñera ao fado, casa de contado. Hai que intentar desfacerse da filla se non vale.
Dos fillos non din nada. Solteiras, viúvas e mulleres maiores. Destas hai moitísimos refráns, bueno, de Bella Gaiteira, é unha forma despectiva de referirse ás persoas, ás mulleres maiores, sobre todo porque as gaitas estaban reservadas aos homes e as pandeiretas ás mulleres. Deus te garde de dianteira de viúva e de traseira de mula, e media moza está na tenda e outra media anda de xeira. Andar de xeira se refería a ir a facer as labores nas aldeas, normalmente marchaban a, os traballos dos veciños. Pois se ti vas fas a malla, outro vai a malla a túa casa cando che toque a ti. Ben, ou a erva seca, ou non se cobraba por iso, non se pagaba, solo o único que era reciprocidade no traballo. Se ti vas, eu vou. Ese día, normalmente era un sitio de traballo, de reunión, había homes e mulleres, e aquí se refire a quen está falando agora, nestes tempos, a quen está falando e non está traballando demasiado. Por que se mete o refrán tanto con solteras, viúvas e mulleres maiores? Sobre todo con solteiras e viúvas pola liberdade, porque son perigosas, non teñen un home que estean aí baixo a súa, non están baixo a potestade de ningún home, son libres. Que contentas que están. Son moitos os refráns que comparan as mulleres cos animais. A muller e a sardiña, canto máis salada máis dañina. Mulleres e mulas, haiche poucas enzunas. E a muller e a galiña, por andar perdes a siña. Supónse que asimilan ou as capacidades e os comportamentos das mulleres que as deses animais, normalmente negativos. Pola cara escollese a dama, a muller e a mula pola boca entralle a fermosura, a muller, o cabalo e a mula pola boca lles entra a fermosura. Como escollen os homes as mulleres? Igual que os animais, polos dentes. A muller, aquí, características físicas, en comparativa cos animais. A muller a cabra é mala sendo fraca, a muller pequena non presta, e a muller enclenque, muller para sempre. Destas hai que escapar como da peste. Mulleres con características masculinas. A muller afeitada víralle a cara, a muller con bigote a casa sen dote, muller de botas os cans as paredes, e muller que asubía e fía de pé nunca boae. Asubiar é cousa de homes. Antes había fiadas, que eran unhas reunións de mozos nocturnas, de mozos e mozas, onde había, as mulleres fiaban sentadas nuns bancos e contaban contos de bruxas, mentras elas fiaban, se elas fían de pé é por dúas cousas, ou porque están perdendo tempo en vez de fiar, ou porque non saben facelo. Aquí xa o refraneiro otorga unha morea, como podemos ver, características negativas, identifica a muller ca estupidez, a equivocación, mentira, indiscreción, as culpabiliza das condutas dos homes, as comparas co demo, cousificas ou equiparalas aos animais, asocialas con froitas, ou relacionala con obxectos, bens, todos eles que integran o patrimonio do home, podendo exercer sobre eles os dereitos que lle confire a súa condición de propietario. Digo integran o patrimonio do home porque desde o dereito romano, no dereito romano as mulleres non podían ser propietarias. Non podían herdar, só algunhas eran como incapaces, estaban sometidas á potestade ou do pai, do pater familias, ou dun irmán cando non tiña pai, ou do home cando casaba. O patrimonium dos homes romanos estaba o configuraban as cousas
os bens mobles, os animais e as mulleres. Eso era o patrimonio. E de aí herdamos todo iso. Bueno, xa de antes. Agora imos ver o prototipo das mulleres ideais no refraneiro galego. Como deben ser as mulleres. Xa pistas vos din. Caladas e discretas. Sabimos todos os refráns que dai mulleres faladoras, lareteiras. Ben. A pera é a muller a que cala boa é. Este refrán ten un doble sentido. A pera que cala é a pera d'auga que molla o comela. E por outro lado, a muller que cala, ben, as dúas cousas son boas. A muller ha de falar cando a galiña queira mexar, esa nunca. A muller boa é a que non soa. Teñen que ser limpas, laboriosas, expertas na tarefas domésticas e no cuidado da súa descendencia. E a tarefa o traballo reproductivo, para o que estamos aquí. A muller aliñada antes de vestir fai a cama, a muller aseada o berce feito ela peiteada tan logo está levantada. Por limpeza na muller se entende tanto a limpeza na casa, que sea limpa na casa, como que ela este aseada. Limpeza persoal. E o amor da muller na roupa do seu home tense que ver. Deben engalanarse. Despois de facer todo de casa deben estar monas. Se vas a feira a feirearte, tes que comporte a mañarte. O andar ben vestida fai a moza garrida. E a muller casada non viva descoidada. Pero por que teñen que engalanarse tamén? Para que o seu marido non sexa infiel. A muller composta o seu home arreda a doutra porta, a casada ben composta quita o seu home doutra porta. A infidelidade da muller sigue estando moi mal vista. A do home non tanto. Aínda que se desconfía de algunhas mulleres que se engalanan. A muller do cego para quen se compón, a muller do cego que se compón moito non se compón para que a vexan outros, e muller composta na rúa posta a todo malo está disposta. Deben ser honestas. A honra da muller moito coidadiño quer, a muller e o vidro sempre están en perigro, e a muller casada e casta o seu home lla basta. E sobre todo as solteiras, porque despois a ver con quen as casamos. Mozas tolas e por casar e malgando de gardar, quen ten fillas para casar, merque rocas para fiar, para que estea traballando, este fiando e non estea pensando noutras cousas ou facendo outras. E a doncela debe ter a súa nai cabodela. Isto de ter a súa nai cabodela é outra forma de responsabilizar as nais das conductas das fillas. As nais, non os pais. De aí a desconfianza e as advertencias. A que é doncela sabe o Dios e máis ela. A muller tola e a camisa rota logo saen pola porta. Filla deshonrada, nin viuda nin casada. Deben ser honestas para poder casar, o que decíamos antes. Vállame Dios, nesta terra a muller que está sin home todo o mundo fala dela. A que os 30 non ten noivo ten un senio de demonio. Fronte a solteirón e corentón e ti que sorte tes ladrón. E a que non casa moitas cousas lle pasan. Deben ser recatadas. Cando a galiña pica no galo malo malo e cando o galo pica na galiña aínda. Onde teñen que estar as mulleres e que horario teñen? Aquí outra vez comparamos cos animais. A muller a cabra de día ceibalas e de noite gas. A muller a ovella con día na cortella. Ben está a porta pechada e a dona dentro da casa. A dona na casa, o home no traballo. A moza trouleira, súa nai a beira. Outra vez responsabilizamos a nai, que ten que estar vixiando a filla. Perdón. O refraneiro aconsella: mulleres caladas e discretas, iletradas e ignorantes, mulleres traballadoras, laboriosas, expertas nos labores de fogar, onde deben permanecer para realizar con esmero e diligencia as tarefas domésticas, sen descoidar ademais o seu aspecto persoal. Castas puras as solteiras, recatadas e honradas as esposas, abnegadas as nais, provedoras do benestar que a súa descendencia require. En fin, mulleres obedientes que manteñan e perpetúen os roles establecidos.
mecanismos do refraneiro para que as mulleres non se aparten do que acabamos de ver. Legitimación da violencia. Vamos a ver que fai o refraneiro. Mulleres e animais, outra vez. As mulleres deben seguir o comportamento que se lles asigna, para o que hai que domesticalas. Ben deixándolles marxe para que aprendan. A muller brava dalle corda larga, a muller e a cabra corda larga, a muller e a sogra dalles corda. Ben de forma preventiva, para poñela no seu sitio, porque xa se sabe, o marido temelo, querelo e obedecelo. A burra e a muller a paos hainas que tanguer, a muller a galiña torcelle o pescozo, verás como queda mansiña, a muller e o pan nunha mau e noutra o pau. A muller e a mula cada día a súa zurra. Fixeras quen quiser, pagueas a miña muller. Ou se é o caso de forma correctora, a posteriori, cando se saíron do marco establecido pola sociedade. Se ten manía rosiña, quítalle a siña, e se non abonda coa mao, quítalle a co pau. Confinamento no fogar. Onde ten que estar a muller? A muller festeira créballe a perna, a muller honrada a perna quebrada en a casa, a muller casada e honrada a perna crevada para que non saia da casa. Horario. Limitamos o espazo e limitamos o horario. A muller a cabra de día ceibalas e de noite gardalas, a muller e a vaca con día para casa, a muller a galiña na casa con día. Cando me din que sorte tes que o teu marido te axuda, como que me axuda? A mí non me ten que axudar. Ten que facer as tarefas igual que a min, porque vivimos dous na casa. E os dous nos duchamos, os dous queremos os baños limpos, os dous queremos ter unha comida no plato, os dous queremos ter roupa planchada, digo eu. Os dous queremos que nos coiden cando eu estou enferma, que el me coida a min, e cando el está enfermo, que o coide eu. Co calo de axudar, hai que apartalo. Hai que facer as tarefas, compartir as tarefas da casa. Publicidade. Veíamos que o que antes aprendíamos mediante refráns agora o temos presente noutros medios. Na publicidade. Que nos conta a publicidade? Pois tedes aí eses dous exemplos, pero hai moitísimos máis. Se vedes os anuncios, por exemplo, de produtos de limpeza, as protagonistas adoitan ser maioritariamente mulleres. O de Fairy, hai un moi curioso que están a avoa, a nai, e a avoa, a filla e a neta. Falando do especial e do estupendo que é o Fairy. Anuncios de deterxentes, igual. Anuncios de coches. Agora, coa incorporación da muller ao mercado laboral, presupónse que ten máis poder adquisitivo e cada vez hai máis anuncios dirixidos a mulleres. Normalmente son coches deportivos, hai un dun Audi, creo, que está un chico apoiado no coche como facendo que del e pasa unha chica e fai así e abre o coche. Hai anuncios de pequenos electrodomésticos, se son lavadoras, microondas, normalmente está unha muller. Se son DVDs, cámaras de fotos, se son produtos electrónicos, está un home. Aquí vemos un de plans de pensións. Si el cuerpo te pide regalos, aquí te damos más. Zapatitos de chica. Si la cabeza te pide rentabilidad, aquí te damos más. Este anuncio é moi significativo. Libros de texto, que falábamos antes dos centros educativos, da socialización na escola. Eu non sei vos, pero eu cando estudiei non lembro ter estudiado a Clara Campoamor. Gracias a ela podemos votar as mulleres. E foi no ano 1931. Non lembro ter estudiado a moitas mulleres inventoras. Solo eran homes. El esqueleto humano. O esqueleto humano que temos nos coles é un home ou unha muller? Que é? É un home. E se as mulleres somos a mitade da poboación mundial, digo eu,
que debería haber un esqueleto de home e un esqueleto de muller, porque somos diferentes biolóxicamente. Eu imparto obradoiros para o alumnado do instituto, hai pouco comentáronme na clase que a profe de lingua lles pusera este exercicio. Había que completar os puntiños cun determinante. Al instante, puntos suspensivos, pensó en su marido. E houve un rapaz que puso él. Pensó en su marido. E a profesora botoulle tremenda bronca. E o neno contestoulle que a día de hoxe os homes podían casar entre eles e as mulleres tamén. Entón o exercicio non estaba mal. Perfectamente. Hai que revisar os libros de texto, hai que ver cantas fotos aparecen nos libros de mulleres e de homes. Contos e películas infantís. Aquí teño perlas. Isto vou non ler porque merece a pena, Sabemos que pelis ven os nosos fillos e fillas. Sabemos que contos, que significan os contos. Aquí temos a Cenicienta, la Bella e la Bestia e Blancanieves. Pelis de Walt Disney. Lo que dice Blancanieves. ¿Qué casa más desordenada? ¿Es que acaso no tenéis mamá? ¿Mamá? Mamá, porque mamá é a que ordena. Cenicienta. La aguja es cosa de mujeres. Mary Poppins. O pai é o que fala. Buscar una niñera es una tarea ardua que requiere disciplina, seriedad e inteligencia. Por lo tanto, será mejor que me encargue yo mismo de buscar una nueva niñera. Disciplina, seriedad e inteligencia. La sirenita. Ariel, que é a sirenita, pregunta a Úrsula como vai conquistar o príncipe sen ter voz. Ella di, eso no importa. Te ves muy bien, no olvides que solo tu belleza es más que suficiente. Los hombres no te buscan si les hablas. No creo que los quieras aburrir. Admirada tú serás si callada siempre estás. Y la Bella y la Bestia. Gastón le dice, no está bien que una mujer lea. Estos son perlas. E isto é o que ven os nosos fillos e fillas. E o que vimos nos antes. Así reproducimos todo isto. Xoguetes. Ai, eses catálogos de xoguetes de Alcampo, de Carrefour, do Corte Inglés. Terroríficos. Por un lado azul, por outro lado rosa. Sempre. Tamén hai mistos, pero menos. Que xoguetes hai para nenas? Os relacionados cas tarefas que teñen que desenvolver o día de mañán na casa. Coches, cocheciños, bonecas, cociñas. E para eles, normalmente xoguetes lúdicos, de acción, ou relacionados con aficións, co fútbol, co deporte, cas actividades de ocio. Consellos de Carrefour para elegir un xoguete. Esa diferencia en niña y niño. Belleza y tocadores, cuidado del bebé y profesiones, cocinas y hogar. Las tres mellizas, otras muñecas, Baby Born, sillas y coches para muñecas. Y el niño, garajes, Spiderman, otros superhéroes, vehículos, juegos de construcción, circuitos y pistas, armas de juguetes y espías. Por favor, ¿cómo estamos educando? Teño un sobriño. É curioso, por eso sí que é certo que a familia inflúe moito. A miña irmá, tanto o meu cuñado como a miña irmá traballan os dos fora de casa, son os dos profesores. Quen máis se encargou do meu sobriño foi o meu cuñado, porque a miña irmá chegaba a casa, traballa fora de Vigo, e chegaba a casa ás 8 ou 9 da noite, todos os días. E meu cuñado solo traballaba en horario de mañán
era que se encargaba de darlle de comer o neno, de bañar o neno, de sacalo a pasear. O neno primeiro xoguete que quiso cando xa pediu foi unha silliña cunha moneca, porque imitaba o seu pai. E o seguinte foi unha cociña, porque imitaba o seu pai. Se vemos eso na casa, os nenos copian comportamentos e actitudes. Problema cando chegamos ao cole. E nos juntamos con outros nenos e con outras nenas que teñen outro tipo de actitudes e de comportamentos e que na casa ven outras cousas. Que facemos? Videoxogos. Aquí hai un, de guerra que está dirixida a chicos. E os de chica, teño que acercarme, imagina ser mamá, imagina ser decoradora de moda, imagina ser cocinera, imagina ser veterinaria. Bueno, lo de veterinaria tal, pero é coidar os animais, Eu fago unha obra cos nenos, unha das actividades que fago co alumnado, lles mando que pensen na profesión que queren o que queren ser cando sexan maiores e por qué, que mo expliquen. É curiosísimo como se ven as diferencias. Elas queren ser perruqueiras, diseñadoras de moda, profesoras, teño que pensar que hai outra que queren... Modelos. Eles queren ser enseñeiros, informáticos, futbolistas, abogados, médicos. E elas, as que queren ser abogadas e médicas, é por axudar os demais. E eles por gañar cartos. Os que queren ser futbolistas, tamén hai... As nenas nunca o dixeron, os nenos queren ser millonarios para non ter que facer nada. Elas adoitan elixir profesións relacionadas co coidado dos demais e co aspecto físico. Eles, profesións relacionadas ca tecnoloxía, ca electrónica, que lle dea cartos e poder. E policías. Dotes de mando. Tamén hai moitos. Elas non, eles sí. Seguimos cos estereotipos. Os seguimos reproducindo. Disfraces. Eles superheróis. Elas princesas. Claro que a mí non se me ocurriría disfrazar un fillo de princesa. Unha filla de superheroi se cadra así. Pero un fillo de princesa, meu pobre. Que lle diría no cole? Salvo que nos pusésemos de acordo todas as nais e todos os pais para levar os nenos de princesas e as nenas de superheróis. Os refráns siguen existindo. Azulejos. Non sei se queredes facer algunha pregunta, se hai algo que... Non sei se foi moi rápida, se foi moi lenta, se queres facer algún comentario. Algún comentario, se non estades de acordo con algo do que dixen. Pois... Moitísimas grazas por vir. Moitas grazas. Sí que facedes. Slow food. Podes compartirla con Cuco incluso. Pois moitísimas gracias. Sabes o que facedes? Non sei se cumplín as expectativas que tiñades. Espero que sí, polo menos